Creo que esta feira é unha excelente iniciativa. Hai moitas comunidades autónomas que están aquí, que están vendo o que estamos facendo no ámbito da formación profesional, para que se coñezan os distintos centros integrados de FP, para que se coñezan a xente que fai formación profesional dual nas empresas, para que se coñeza a formación básica, a FP básica e outra FP máis avanzada, para que vexan que estudar FP non é perder o tempo, ao contrario, que quera seguir estudando, pode seguir estudando, que estudar FP é pois ter máis posibilidades de atopar un emprego, para que vexan que o que fan ten unha utilidade práctica, real, inmediata. O que estamos vendo é que aquí hai emprego, ¿no? E aquí hai iniciativas, e aquí hai proxectos que algún pode acabar en patente. En definitiva, estamos nun momento de formación profesional en Galicia que creo que é dos mellores momentos da historia da educación galega. O mercado que demanda é xente que se pode integrar no mundo productivo. O mundo productivo vai cambiando. En consecuencia, a formación, a educación ten que ir cambiando de acordo coas demandas da xente, coa demanda dos consumidores, coa demanda dos usuarios. Cando se mira as estatísticas dun mercado laboral complexo como é o galego e o español, observamos que de cada 10 alumnos, 4 de formación profesional atopan traballo nos primeiros meses unha vez finalizados os estudos. Eso é a mellor estadística para insistir en que a formación profesional, sin dúbida, é un gran reto da formación en España. E dende o ano 9 a todo agora, pois fomos quen os galegos de incrementar as capacidades de formación profesional en máis dun 50% das prazas, ¿no? En definitiva, hai que seguir apostando polo FP e eu quixera aquí agradecer primeiro os profesores, que durante este tempo de recesión económica lle pedimos esforzos incluso nos seus salarios. Segundo, pois decirlle aos alumnos que sigan apostando por aquí, porque os grandes países de Europa, Alemania, por exemplo, o 80% dos estudantes fan formación profesional, o 20% estudos universitarios. Todavía nos queda un longo camiño en España, en Galicia, para seguir apostando pola formación profesional.